Unha vez mezcladas as dúas fariñas ben, e ben empilladas coa empilladeira, pasamos a incorporarlle o fermento que fixemos previamente a noite anterior, ou a masa madre, pero, bueno, ao ser a pan de millo chamase de fermento. Xa vedes que esponxadiño está, a bertiña está, aquí, esponxadiña, quedou, porque ten lévado, e esta ainda non ten lévado. Vamos incorporando así por todo, e amasando coas mans, ben mezcladiño, para que vai acollendo o fermento por todos os lados. Xa se ve que cando ten lévado, a masa é de outro color. Cambia un pouquiño de color, porque está levedada. Incorporando así todo. Ya está bastante quente, que ainda casi queima. Todo. Cheira diferente. Aproveitámoslo todo. Xa con empeñadeira. Xa é por ver. Damos unha voltiña máis. A mesma. Xa vamos a deixar reposar aquí viña lévado hasta a hora de facer a empanada. Son damos unha pouquinho de farinha por riba.